Bueno, buenos días, bienvenidos, bienvenidas. Encantada de ver tanta gente joven aquí hoy. Gracias por acompañarnos en esta jornada, en especial a los que me acompañan en la mesa, el consejero de Pesca, Alfonso Villares, y el alcalde de Sada, Benito Portela. Nuestras jornadas están dedicadas a la sostenibilidad y la eficiencia en la gestión de nuestros recursos pesqueros. Hoy abordaremos estrategias fundamentales que nos permitirán optimizar el uso de nuestros mares, garantizar su conservación para las generaciones futuras. La pesca es una actividad económica socialmente vital para muchas comunidades costeras. Sin embargo, la sobreexplotación y la falta de prácticas sostenibles ponen en riesgo la estabilidad de los ecosistemas marinos. El avance tecnológico nos brinda importantes herramientas para optimizar la pesca y minimizar su impacto ambiental. La implementación de sensores y sistemas de comunicación en tiempo real mejoran la eficiencia de la actividad pesquera, lo que permite un control del esfuerzo pesquero, mejorar la seguridad de los trabajadores y optimizar el consumo de combustible. El ecosistema del Cantábrico ha experimentado transformaciones debido al cambio climático, la actividad humana y las fluctuaciones naturales. Estos cambios tienen implicaciones directas en la pesca, en la aparición de especies nuevas y en el movimiento de esas especies también, y en la reducción de la diversidad. La sostenibilidad de nuestros recursos pesqueros depende de la capacidad que tenemos para innovar, para gestionar y para adaptarnos a los cambios de los ecosistemas. Apostar por la tecnología, la colaboración y la responsabilidad ambiental nos permitirá asegurar una viabilidad del sector pesquero. Desde aquí, invitamos a gobiernos, científicos, industria y sociedad en general para que trabajemos juntos en la construcción de un modelo pesquero equilibrado donde la productividad y la conservación vayan de la mano y que también se produzca una valoración social de este sector y sus trabajadores. Sin más, doy paso al consejero del Mar, Alfonso Villares. Moi bons días a todos, buenos días. Alcalde de Sada, meu amigo Benito, presidenta de Acerga, Carmen, e a todos os aquí presentes. Gracias a Acerga, como non, por facerme partícipe destas octavas xornadas da frota do cerco, desde unhas xornadas que están vistas desde esa óptica, como ben comentaba Carmen, da xestión sostible. Sustentabilidade e unión son dúas palabras que definen a unha entidade coa que traballamos cara a unha visión común na que o cambio da determinación das posibilidades de pesca da sardiña, da cabala e do bocarte, que son fundamentales para este sector, supoñen un eixo fundamental do noso que facer. Un traballo de coordinación que baixo a cogobernanza permiteu que Galicia alcanzase, eso sí, con esforzo e con tesón, unha serie de logros ante o Goberno do Estado, como, por exemplo, a agrupación dos topes diarios de sardiña en 2 cupos semanales e a mellor ordenación da pesqueira para este ano, abordando esa óptica xestión económica da cuota, a elevación á comunidade económica dunha petición de adianto do 5% da cota prevista de sardiña para este ano, co obxectivo de empreala no período setembro-outubro do ano pasado. Similar coa cota do bocarte do Cantábrico, a emplear en setiembre, de forma que a súa aparición pudese ser aproveitada baixo criterios socioeconómicos, ou o intercambio con Portugal das cotas sobrantes de cabala e de xurelo por sardiña e por bocarte. Esta cogobernanza, que é unha palabra fundamental dentro da nosa forma de traballar, e eu creo que tamén é fundamental para traballar en calquera eido da vida, é a que nos permiteu atender todas as peticións do sector, baixo a aportación da experiencia de xestión dos técnicos, como non, da Consellería do Mar. Na actualidade estamos a punto de formalizar un grupo de traballo co fin de analizar a situación actual das pesqueiras peláxicas e tamén avanzar no ámbito da mellora da extracción e da comercialización destes recursos, co obxecto de obter o maior valor engadido das cuotas disponibles
E con este grupo que queremos crear, o que pretendemos é adecuar a xestión da flota a un modelo que sexa máis competitivo e sostible, abordar as cuestións que afectan ao conxunto de especies peláxicas obxecto de explotación por parte da flota galega, ben sexas sardiña, xurelo, bocarte e cabala. Tamén pretendemos cambiar o modelo de avaliación dos peláxicos e, por último, afrontar o reto da comercialización. En conclusión, que compre seguir na travesía da unión e da sustentabilidade, reagruparnos e ter presente que outro modelo de xestión tamén é posible e tamén é desexable. Por iso que agradezco, como dixen ao inicio, a invitación a estas xornadas, agradezco a presencia de todos vós e, sobre todo, incidir en un aspecto. Desde Galicia, que como representante da Xunta de Galicia, da Conselleira do Mar, desde Galicia, que somos a principal rexión pesqueira de Europa, e iso non o podemos olvidar, o que en estes tempos, que son tempos de globalidade, tempos de que aparecen continuamente distintas particularidades, distintas dificultades que, por exemplo, tamén podemos estar vendo durante todos estes días. A clave que temos nós, sendo a mellor rexión pesqueira que hai non solamente en España, sino en Europa, é a unión e a forza nosa. Ás veces, conseguir ese obxectivo para min é primordial, eu creo que para todos é primordial. Ás veces as diferencias que podamos ter en calquer aspecto da vida, falamos das distintas opinións, dos distintos camiños que podamos ter incluso do que estamos a falar no tema das nosas pesqueiras, esas diferencias teñen que ser unha parte, pero dentro dunha unión e dentro dun paquete de cuestións fundamentales que temos que loitar xuntos desde Galicia. Iso é algo clave. A dispersión, as separacións son as que nos van a facer máis débiles e das que se van a aproveitar outros territorios. Por lo tanto, apelando a esa cogobernanza, apelando a unión de todos os galegos, a toda a xente do sector do Mar de Galicia, coa que vamos, sin dúda ninguna, seguir traballando aos que ahora nos toca, aos presente que ahora mismo temos, para que o futuro, que é tamén ese legado que temos que deixar, como tamén a nós nos deixaron os nosos pais e os nosos avós, para que ese futuro seña máis próspero. Noraboa por estas jornadas, moitas gracias a Cerga, moitas gracias, amigo alcalde de Sada. Moitas gracias, conselleiro. Bueno, sen máis, Benito Portela, alcalde de Sada, moitas gracias por recibirnos aquí. A palabra súa. Nada, bueno, moi bons días. Como non poderia ser de outra maneira, o placer é noso organizar ou acoller un ano máis estas xornadas organizadas por a Cerga, agradecer a Cerga a aposta que fai de forma reiterada porque en Sada se faga este acto e, como non podía ser de outra maneira, agradecer a presencia de Alfonso, conselleiro do Mar en Sada. Para min é un placer recibilo como compañeiro alcalde, que será alcalde toda a vida. Compartimos moitas andanzas xuntas, tanto, bueno, en moitos eidos, a verdade que en moitos eidos. Para nós é un orgullo sempre recibilo e sempre creo que será sempre recibido de forma grata no noso pobo. Por outra banda, creo que as intervencións que fan os meus compañeros de mesa foron moi atinadas. Quería incidir na última que facía Alfonso sobre a unión que debemos manter. Debemos manter esa unión por unha razón fundamental, ou eso entendo eu que se leva producindo na maior parte dos sectores productivos cando foi a entrada na Unión Europea hai moitos anos. Eu coñezo o sector do mar dunha maneira tangencial ou moito menor que a do sector agrario, pero supoño que serían similares. Coido que moitas veces non se entou en conta as nosas características peculiares que temos nos diferentes sectores, desde logo no do mar, polo tipo de flota que temos, coido que non negociamos en igualdade de condicións que o resto do Estado, por estar nun Estado, porque creo que éramos unha parte
minoritaria, pero que a realidade é que somos a máis importante de todo o Estado. Esas peculiaridades farán que os sectores notaron un cambio radical que pasaron moitos anos e que non nos estamos adaptando. Non nos estamos adaptando ou nos está costando adaptar porque creo que deberemos de ter unha voz totalmente diferenciada do resto do Estado. Gústame moito entender ou escoitar que a aposta ten que ser pola unión e pola diferenciación. E coido que realmente debemos de apostar porque cando teñamos uns límites nas diferentes cotas, pois que se poida realmente aplicar uns precios que garantan que podamos realizar un traballo realmente sostible. É moi difícil de facer, é moi fácil dicilo aquí hoxe nunha xornada sin ter todos os datos en riba da mesa, facelo, pero coido que ese é o camiño, e por desgracia vemos como tamén dixo Alfonso, como a veces incidencias desde o outro lado do planeta neste mundo globalizado podenos afectar dunha forma realmente importante. Entendo que con todas as dificultades que poida ser, teníamos que intentar que realmente a nosa pesca fose sostible e volver a recuperar en parte, sei que a día de hoxe, por diferentes condicións, porque evidentemente pois o mundo en moitas cousas mellorou para as condicións laborais, queda tamén moito traballo por facer, pero creo que non podemos volver ao de antes, pero sí que o mellor poñer en valor o produto diferenciado en todas as cadeas de valor, o sea, de venta, para nós é fundamental. Xa digo, estou falando sin ter todos os datos, pero coido que o camiño debe ser a diferenciación e a unión. A diferenciación e a unión, como dixo Alfonso. Nada. Moitísimas gracias e para nós é un orgullo acoller un ano máis estas xornadas. Moitas gracias, alcalde.